Uns orzamentos expansivos que buscan mellorar os servizos en Pontevedra. Así definen dende o Goberno local as contas pro vindeiro 2022, que estarán dotadas de case 86 millóns de euros. Esta contía irá aumentando grazas aos remanentes deste ano, os 14 millóns pendentes dos investimentos do contrato da auga e os fondos europeos que agarda conseguir o Concello. Son uns orzamentos expansivos que se centran na millora dos servizos. Aspiramos á excelencia na calidade dos servizos, pero ao mesmo tempo son uns orzamentos investidores con investimentos maiores que os do ano pasado. A partida máis elevada do orzamento será a do novo contrato de lixo e limpeza urbana. Superará os 12 millóns de euros, contando coa limpeza dos centros educativos e que aposta pola compostaxe e a recollida selectiva. Vai haber un incremento sustancial nos servicios, vai a ser un cambio de paradigma, tanto na limpeza dos espacios públicos e das dependencias municipais, como no tratamento do lixo, porque temos obrigatoriamente que cumplir con as directrices europeas e, aínda que nos gustaría estar máis avanzados, sí que estamos moi avanzados respecto a outros concellos no que se refire ao tratamento e separación de residuos de biorresiduos. Tamén se incrementará a partida dos servizos sociais, medrando ata nun 53% a destinado ao servizo de axuda no fogar. En canto aos investimentos, están previstos 12 millóns de euros e o Concello xa plantexa varias obras. A reforma da Rúa Santiña de Pastor Díaz ou a da Rúa Peregrina e da Praza. Ademais, un ano máis non haberá suba de impostos e taxas. Porque estes orzamentos indican que hai un goberno sólido, un goberno cohesionado, cun proxecto claro e compartido, un proxecto de avance, de ilusión, fronte a esa tristeza e esa escuridade que nos trouxeron a pandemia e tamén, a todo hai que dicilo, a tristeza e a escuridade dunha oposición que aporta ben pouco. A pesares disto, os ingresos medran en 5 millóns de euros polo aumento de transferencias do Estado e da Deputación, tamén polo crédito de 750.000 euros, deixando a débeda viva en 7,9 millóns. Tanto Lores como Fernández destacaron que os orzamentos son froito dun goberno cohesionado. Tamén é unha boa noticia porque un ano máis, xa van uns cuantos, a presión impositiva pois non sube, o que na práctica supón unha rebaixa da carga impositiva aos cidadáns, non? A intención do Executivo local é aprobar as contas pro 2022 no mes de xaneiro.